Se eu digo o obxectivo da vida é morrer, sempre atopo quen me diga non, o obxectivo da vida é vivir. Pero eu digo, se xa sabemos que o punto ao que vamos a chegar é a morte, ninguén safa sen morrer, e todos sabemos que despois de nacer imos morrer, o obxectivo da vida é morrer. Pero entón discútenme e dinme, non, porque o importante é o que fas mentras non morres. E eu digo, anda, que clariño o tes cando se trata de falar da vida, e no resto das cousas tamén o tes igual. O importante é o obxectivo final ou o que sucede mentre vas cara a el. Paraches de pensalo. Porque curiosamente a xente que máis me discute isto da vida é a que logo, durante a súa vida, só se está poñendo obxectivos e non se para a mirar como chega a eles, nin que sucede mentras vai cara a eles. Curioso isto, non? Ti que opinas? A ti que che pasa? Eres das que só mira o obxectivo final e chega como sexa, ou eres das que vas prestando atención a que che pasa mentras estás indo? Das de máis importancia ao obxectivo final que é o que che sucede mentras vas cara a él? Ou non? Cóntame, porque interésame moito a min saber isto. Picos, que vaya ben, que boa falta fai.